Dende hai anos, o Sergas mantiña un concerto co Centro Ana María Parada para atender aos menores con necesidades logopédicas. Unha colaboración que a Consellería non renovou este ano, polo que o centro non poderá continuar atendendo aos pequenos. Es una cuestión administrativa. El contrato se firmó desde el día 1 de enero, me parece, de este año 2020, hasta el 31 de diciembre de 2020, y simplemente es pura cuestión administrativa. Se acaba el contrato y el Sergas pues no ha convocado el concurso, entonces nadie puede presentar su oferta si no se convoca el concurso. A nai lamenta que o Sergas non continúe colaborando con este centro, xa que a súa filla estaba mellorando considerablemente. Mi hija, por ejemplo, que tiene un retraso en el lenguaje y también ciertas dificultades a la hora de relacionarse con sus compañeros en el colegio, últimamente ha empezado a relacionarse con ellos por voluntad propia y digamos que hace vida social, hace amigos, y antes eso era prácticamente imposible. Como a súa filla, nesta situación atópanse decenas de nenos na comarca. Cata asegura que pros nenos sería moi importante continuar neste centro. Es muy, muy importante, no solamente por la cercanía del centro, pero sobre todo por la confianza que han cogido los niños con los profesionales que trabajan aquí. Y la confianza es un factor muy importante si queremos obtener buenos resultados con los niños. En principio, os nenos non deixarán de recibir a atención logopeda, pero as familias aínda non saben a que centros serán derivados. Yo le pediría a Sergas que por favor nos informen cuanto antes, porque la desinformación, y más en los tiempos que tenemos, creo que es lo peor. La incertidumbre nos preocupa y nos asusta. Ata o día 31 os nenos continuarán sendo atendidos no centro Ana María Parada, pero a tan só 2 semanas desa data, o centro e a vila a que serán derivados os seus fillos continúa sendo unha incógnita.